Ola, continuamos co desenvolvemento da xornada da mañá. Onte estivemos falando xa de todo o que é a divulgación científica en galego, e Yolanda, na súa presentación, comentaba que un dos puntos fortes que tiñamos a hora de falar de divulgación científica en galego é que se estaba a crear un público crítico e demandante de divulgación precisamente na lingua de noso. Por iso, vendo esa necesidade, estamos con este paso adiante a hora de desenvolver divulgación científica en galego, con esta mesa que ten que responder a si hai, si certamente temos esa masa crítica, ese público fiel a nosa lingua e que demanda esa información científica en lingua galega. Para contestarnos a esta pregunta, creo que a outras máis, porque cando estábamos a falar para darlle corpo a esta mesa, comentaballe precisamente, que enfocaran dende a súa experiencia, que responderan a esta pregunta, hai ou non hai público demandante e fiel a nosa lingua de divulgación científica, pero tamén cuestións como financiamento. Son 4 iniciativas que subsisten, como subsisten, porque ainda que unha delas, Ferrosciencia, está nun medio público galego, non é precisamente por conta dese medio público galego como segue a vivir. Outra das cuestións que tamén queríamos tratar nesta mesa era, algo que xa onte tamén se falou, os presuizos, se realmente por estar esa comunicación en galego, se hai licenciamento, se aprecia maior fidelidade. E outra cuestión era, que futuro temos nesa divulgación científica en galego. Acompáñame, coincido aquí con Marilar, en este caso, rodeada de 4 homes e 4 proxectos dos que xa onte se estivo a falar e saíron en varias ocasións e hoxe tamén. Vai comezar por orde tal e como está no programa, non imos alterar nada. Vicente Moedano, de Peripeciencia, unha factoría de levar ciencia en contextos diferentes ao público en xeral. Continuará Manuel Rey, aquí a miña esquerda, tamén de Ciencia, e xa segue Miguel Vicente Freire, máis á dereita, con Xerais Básicos de Galicia, e xa aquí o meu carón, tamén á dereita, Manuel Vicente, que, como dicíamos, ten ese programa de información das ciencias a través das ondas, neste caso das ondas públicas, pero que facemos e fai todo o esforzo posible en todos estes casos para continuar estes proxectos. Xa daquela, Vicente, tes a voz, tes a palabra. E, por favor, ajustémonos o tempo. Teño o tempo, ben, pois efectivamente, todo o día, etcétera. Eu represento efectivamente a Factoría de Peripeciencia. Vou falar un pouco, facer unha semblanza de que como chegamos hasta aquí, non? E comezamos xa con o noso produto estrela, que eran os discursos, hubo un deles que comezaba con este disclaimer, que me parece oportuno, non? Con isto creo que pode comezar, non vamos a falar verdades aquí, tamén neste caso. Ben, a miña relación coa divulgación comezou, a relación de Peripeciencia comezou con científicos precisamente a busca de públicos. Científicos a busca de públicos. Vamos a contar a anécdota que sempre as contaban. Falamos de Castro Rivadulla, que está aí, Sousa Mariño, que está aquí. Sousa Mariño non sale nas fotos porque é quen as tira, é quen tira as fotos. Eles chegaron, eu sei que tiñan unhas conferencias fantásticas, porque asistín a elas, iban a la mesa acompañando exposicións estupendas e tal, e eles contaban que chegaron a unha vila de Galicia anunciando que ten unha conferencia, non sei que tal. Cando chegaron a facer a conferencia eran 3 persoas no público, non? O alcalde, a muller e o que abría a porta. É clásico, non? Tives conferencia e non...
Entón, deprimidos, foron a tomar unha cerveciña a un bar e estaba cheo a tope o bar de xente. Entón dixemos, hostia, mira onde estaba a xente. E como facemos? Será que podemos facer algo aquí con estas circunstancias? Pois habría que vir aquí a gañar a este público e tal. Pois eu non me atrevo. Bueno, pois chamamos a Godi e a Vicente que nos abran a porta. Chamamos aos actores profesionais, éramos colegas de facultade, e así foi. Aí chegamos aos actores a poñer un pouco de orden na situación nese caso. Firmes. Ben, pois, bueno, actores, cando digo actores, somos actores, se queres, de bella escola, quero dizer, somos actores, guionistas, directores, iluminadores, sabemos un pouco de todo, pillamos un pouco de orden, de firmeza na encenación, de como chegar ao público, de como gañar os públicos, de como escaletar como que dicen, escaletar as presentacións para sermos atractivos, non? Tamén a iluminación, hai que cuidar, non? Dar unha certa teatralidade, cuidar que a iluminación non manche a pantalla, por exemplo. Sí? E pouco a pouco, pois, cando lo sigo, efectivamente, bueno, aí foi onde descubrín, eu personalmente descubrín que decía, como iluminamos isto? Decíamos un foco aquí, pero estamos chegando a un bar non dá tempo de iluminar, descubrimos que xa tiñamos un foco. O proxector, que empezamos a brincar co proxector como iluminador mesmo, non? Aquí entre os comezos, vemos que a pantalla non está moi ben gañada e tal, pero bueno, eses cuidados técnicos que temos os que vivimos o teatro desde os que entramos na profesión a través do teatro. Bueno, de lingua supoño que non é preciso falar. Isto, empezamos en galego, non ten discusión, non hai estes shows salen en galego, vamos. Que podo contar aquí? Bueno, unha anécdota. A nos chamáronos para abrir as portas do público, pero unha vez que entenderon o sistema, se dixeron, aquí non fa falta actores. Neste momento, os propios cientistas se encaran cualquier montón de públicos. Como é cal era o plan de público nos cafés, por exemplo? Era, na maioría dos casos, entre que estaban anunciados, pois nós chegábamos ao bar, montábamos o funderecho, montábamos a tela, montábamos o PowerPoint, en palabras de Xuxo, que empeñou o termo, emboscada científica. O sea, non era público convocado, era público circunstancial. Público que íbamos a bares con xente bebendo. A 8:30, cerveceiros, normalmente. O sea, vamos chegar aí que vamos montar unha resposta arriscada, claro, pero bueno. Hubo que facer unha serie de estrategias para como gañar ese público, hubo que convidar a copas, hubo que falar todo. Fomos diseñando estrategias que foron moi eficaces, además, ¿no? Moi eficaces, e aí chegamos, nos montamos, estamos aquí e tal, e gañando públicos. Funcionou, hai que decir que funcionou. E aí ven esa cuestión. Hai público para a divulgación? Claro que hai público. O sea, somos os que vimos do teatro sabemos que hai públicos. Hai público. Se non estás conseguindo meter o teu produto, é problema teu, non é problema do público. Se o público non te acerta en galego, algo está facendo mal. En realidade, o público en Galicia é moi favorable ao galego. Pode haber algún bar hostil, mas tes maneiras de comunicar en galego. Tes moitas maneiras. E claro, estou falando sobre a experiencia teatral, a experiencia in situ da divulgación, non? Non falo de youtubers, non falo de neste momento, non. O que iba a decir? Se eres capaz de vender produtos antical en Galicia, claro que é posible. É posible vender divulgación para allá. Bueno, en fin, é Matrix, non? É Matrix, efectivamente, é Matrix. Vamos, hai realidades paralelas que hai que abordar. Aí sabemos que as pantallas están moi ben tratadas, xa fomos esquecendo profesionalidade, non? Vemos que a proxección está encadrada perfectamente, fomos avanzando nese sentido. Moi ben. Chegar aos bares e gañar os públicos, eso nos convertiu en non sei que palabra usar, se me ocurren militares e tal, guerrilleros, o sea, preparos para todo, aquí. Onde hai que ir? Vamos. Ese público, eses borrachos, vamos. Ao punto de encontrar os públicos como este. Este é unha foto real, non sei se te acordas, non sei se viñera. Punto científico en Lira, Carnota, no porto de Lira,
había unha festa de Entroido, non me acordo que era, claramente moi mal programado o punto científico, pero encaramos. Isto é real, isto estaba acontecendo ali, non me digas o que é. Espera, se temos son ou non? Non sabes, temos son para... Dalle un poquinho de volumen, por favor. Son do computador, non? Sí, está subido aí no ordenador. Perdón, e como se ocupa? Dale play. Sí, play. Todo técnico, de todo. No, está bien. Bueno, por ambientar un poquinho, isto pretende ser teatral, non é sine qua non? Aquí non é importante, pero despois, claro, sempre estamos pasando aquí. Entón, claro, probamos a ter. No. Vamos a verlo. Bueno, eso, empezamos en paz. Oh my God. Moita ciencia, pero pouco avance tecnolóxico. Bueno, aquilo en Lira era un punto científico, como sabedes, é unha iniciativa da Asociación Galega de Comunicación Divulgación, xa se falou antes deles, e nós participamos en esta. Casi non.
Retomamos o punto que é Lira Carlota. Sí, Bueno, pero non lle gustou só. Sí, pois nada. Damos a volta e chegamos ao mesmo punto. Bueno, pois nada, Lira Carlota, efectivamente, mira que situación está unha situación real. Pois aí seguimos adiante, conseguimos a ir adiante facendo o café. Ben, nós queríamos facendo o punto científico. Adiante, punto científico. Aí está. Nós queremos ir un pouco alén de todo isto, non? Entón, nós queremos chegar a públicos non só circunstancial, non só chegar. Os cafés científicos pouco a pouco foron collendo máis poder de convocatoria, a imprensa foi se facendo eco. Realmente chegamos a conseguir que a xente viñese os cafés por convocadas. Hai un café en tal sitio. Ou como neste caso, cafés en museus, cafés por convocatoria, ou en institutos, por exemplo, en colexios, cafés con público, que chamamos nós público cativo, que non pode escapar, público que estás firme, vale, atentos. Pero de repente chegou a gran sorpresa. Este café foi en Rabat, este colexio era en Rabat, Marrocos, porque sorpresivamente va a aparecernos este grande premio, este reconhecimento da FECIT, prácticas inspiradores, os cafés teatros científicos, o grupo Neurocon, que non falei, por certo, Neurocon é o grupo de Coruña de Investigación en Neurociencia, onde pertencía Xurxo e Castro, que foron os iniciadores. Aí temos, estas son notas da publicación, que se valora o formato dos públicos non habituais, non especializado en os populares. Ben, e este reconhecimento, fíxonos acceder finalmente ás tan levadas e traídas subvencións á lingua. As subvencións á lingua chegaron, efectivamente, e nos permitiron chegar a países como Serbia, a lingua española, quer dicir. O Instituto Cervantes interesouse e nos levou de paseo por aí, polo mundo adiante. Efectivamente en Belgrado, Marrocos, Rabat, montón de sitios, Suecia e India. Chegamos a la, nunca pensé de chegar a India a gastos pagos. É real. E aquí outro tema que quero sacar. Esta foto foi tirada por un turista occidental, claramente occidental, non era oriental, tipo vestida como a nós, digamos, non? Que nos entrou, que se achegou a nós, un rapaz que viaxaba só, e nos dixo literalmente: que bom escutar portugués tan longe. Non dixemos nada, dixemos, isto non é portugués, isto non, obviamente, o galego nos abriu e escutou como nos falábamos, e dixo, isto, sin maior referencia, podíamos ser mozambicanos, ou podíamos ser angolanos, dixo, aquí falan portugués. Chaman de pan ao pan, viño ao viño, isto parece. Foi o comezo dunha gran amistad, ben, se empeza a tocar o tema da lusofonía, eu quero tocar, obviamente. Onte non se tocou, onte foi un pouco de perfil, así, non se tocou. Ben, nós queríamos, efectivamente, nós seguimos avanzando, queríamos acceder a grandes teatros tamén. Podíamos facer un produto para gran teatro, o café científico non era exactamente para grandes teatros. Entón, Xurxo Mariño, que estou citando naturalmente, este é o Victoria Eugenia de Donostia, ali estuvamos nós, con os nosos novos produtos, un produto que acuñamos Discourse Show, este foi o primeiro que fixamos, sobre a viaxe de Darwin, é unha charla teatralizada, un produto de Xurxo meu de divulgación. Este foi o segundo, o Protón, a primeira era sobre a viaxe de Darwin ao redor do mundo, esta era sobre a origen do universo, desde a física e a química. Este foi o último que fixamos en conxunto, Código Sapiens, sobre a origen da linguaxe humana. Moi ben. Vamos, acuñamos un novo termo, que é o Discursou, que agora continúa, discursou.com é o enderezo, e iso nos permitiu, pois eso, acceder a outros circuitos como os circuitos teatrais. Espero que este soe. Vale, me come os vídeos tamén. Bueno, damos ya tempo a ver se anima. Este era o vídeo. Joder, que este era o pesa. Bueno, falo de... Este era o vídeo de introducción que nos facía Juan Ignacio Pérez, que é o... A ver se estamos aquí.
Ok, seguimos. É a presentación nos introduceo, naturalmente en lingua vasca, como se chama isto? Passion for Knowledge, que é un festival internacional un encontro internacional de divulgación de ciencia en Donostia. Introducimos en vasco, é só por comentar. Hai 3 linguas oficiais nese evento internacional, son o español, son o vasco e son o inglés. En todo momento hai dúas persoas traducindo, en todo momento. Se a persoa fala en inglés, as 2 persoas traducen a vasco e a español, se falan español traducen a vasco e a inglés. Se falan vasco, pero, bueno. É para apuntar, porque eu sei que aquí hai eventos onde exclusivamente se traduce o español, ou ainda hoxe vas a página da UST, por exemplo, da USC, e encontras cousas que non están en galego. Sorprendentes, non? Que tiña aquí, para que era o Tobombo, aquí era, non recordo que, vale, seguimos. Sí, aquí era un vídeo sobre conexións, un programa que fixemos, no que colaboramos Manuel Vicente, colaboramos o Meseu, tiñamos un espazo, non se pode poner o vídeo. E quería falar da Televisión de Galicia un momento, sobre a vinculación da Televisión de Galicia co resto da cultura de Galicia. A Televisión Pública de Galicia, esta é unha noticia recente, como sabedes. Bueno, presidí a Asociación de Latores, eu tuve moita relación, se coñece estes eventos desde dentro. Vale, a televisión pode ter a súa razón, si, efectivamente, mas eu penso que os medios públicos teñen que entender que se o teatro vai ben en Galicia, a televisión vai ben. Se a divulgación en Galicia vai ben, a televisión beneficia a televisión. Temos o mesmo público que traballar. Se a televisión de Galicia gaña públicos, vai ben, vai mellor o teatro, vai mellor esa consciencia de que somos o mesmo, temos o mesmo público. Que a televisión ten que estar perseguindo os divulgadores para decir que facemos. E se non é capaz de facer un programa e tal, pues pedir socorro, non sei. E non só a televisión, tamén nós debemos pedir socorro aos televisións. Se non se dan casos como este, non? Isto non é a televisión, isto son as programacións de Santiago, bueno, podría ser outra cidade. Son 2 programas distintos de programación teatral. Unha chamase teatro e outra chamase teatro galego. E na última etapa, teatro galego e portugués. Que é teatro? Teatro é que é a programación teatral. Programación madrileña en provincias, básicamente. Producida ou distribuída desde Madrid, básicamente. Que é o teatro? Teatro! Non somos... Non sei, creo que se hai un experto en semiótica, creo que vai por aí o tema, non? Ainda que non sei a intención que está dicindo. O teatro galego, pois é, por moi, como decía no artigo, por moi posdramático, moi vanguardista que seas, ti és teatro galego. Isto é unha anécdota real, verdad? Isto non me iba a contar. Teatro clásico en Lugo. Unha compañía, Festival de Teatro Clásico en Lugo, unha compañía galega dixo, oi, mira, que temos aquí este produto tal. E dice, pero non, é de teatro clásico, non é de teatro gallego. É real, é real, falando con distribuidores. Como se venden eses produtos en Galicia? A través de Madrid. Cando caes unha distribuidora de Madrid, podías vender teatro clásico en Galicia. Podías entrar nesa. 3 minutos, vamos lá. Pero, outro exemplo que se me ocorre é Voz Audiovisual. Voz Audiovisual, non, o Grupo Voz. Pode ser calquer grupo, en realidad. Voz Audiovisual o Grupo Voz ten unha sección audiovisual magnífica. Sacou produtos ao longo da historia, super premiados internacionalmente, mas depois ves a liña editorial do xornal que te está dicindo, bueno, nos dan premios, pero é así gallego. Parece que te están dicindo eso. É secundario, é segunda división, é regional preferente. O trato que se dá. Eu entendo que teñen aí un conflito paranoico de decir, que fago? Vendo correctamente e amplío esa división de audiovisual ou teño que ou sigo cada. Eu tamén conduzo a TEDx, o TEDx Galicia, basicamente castellano. Que xa que o tema, bueno, a parte galego, obviamente, non? E a conducción toda en galego e os medios en galego. Eu saquei os temas, aí temos o Eñi. O camiño que escollemos os galegos normalmente cando quere ser épico, profesional, pois é o camiño do AVE, non? O AVE que leva a Madrid, ese é o que parece que é o que te abre, o que te dá os clics, o que te dá o clickbait, o que te dá o...
E aquí me apoio no gran Juan Ignacio Pérez, para mí unha das persoas máis sensatas e honestas que coñezo. Sí, en efecto, o AVE favorece as grandes urbes. Vale, ele cita estudos como este e tal, e eu confío. O sea, creo que é representativo do que pode pasar. Este sería o comentario da prensa galega. Bueno, sí, pero favorece os logros grandes e iso bo. Pero non, os que somos periferia, creo que temos que buscar outras vías. E eu recordo que non actualicei esa información, pero hai 10 anos falábamos de que o tren a Porto pois faría subir o PIB da Eurorrexión, pero un 1%, unha cosa así, non sei se está actualizado, porque había estudos da Universidade de Vigo. Hoxe en día son todas viaxes que hai. A comunicación esa está inhibida totalmente, non? Quen diseña as políticas ferroviarias en España? Vale. Quen diseña as políticas lingüistas en España? Vale, cantos clics necesitamos, cantos likes, cantos followers precisamos? Para quen divulgamos en español? Entón, mellor, que é moito máis, debe ser máis efectivo, se chegas a Hispanoamérica, efectivamente. Pois, como teño pouco tempo xa, pois, claro, este é medio, é un argumento un pouco trapalleiro, pero, diría os escritores do gran deste Eduardo Santo Cabezón, un divulgador fantástico, 668.000, Matt Gore, unha rapaza que podía estar aquí perfectamente nestes encontros, é daqui. É de, como se chama, de Guimarães. É unha rapaz de Guimarães. Sei que ten público en Galicia, sei que ten moitos seguidores, ten públicos en Brasil, bueno, chega a 75.000. Digo que podría estar aquí porque hai un mes estuve en un congreso en Barcelona tamén sobre isto, falando de divulgación. Ali a chaman, fala inglés perfectamente, se alguén lle incomoda, non. Pero os brasileiros, Brasil é outro mundo, non? Son 200 millóns de habitantes, ali as cifras asuben. Manual do Mundo, 12 millóns de suscriptores, ten moita... É moi antigo xa o Manual do Mundo, xa está. Un título fantástico, por certo, o libro de instruccións do mundo, de divulgación. Aquí viña unha tal, un pouco de... para escutarnos falar en portugués, era Matt Gore falando de todo isto, sinto que non se pode coñar. Houve xente xa en Galicia que explorou esas vías. Entón a pregunta é, será que desde Galicia podemos facer divulgación pensando, tendo en mente a lusofonía? Será que podemos sacar un produto? É complicado, porque de feito vivimos bastante de costas, de cara a... Na práctica vivimos de costas, todos sabemos a teoría, sí, o galego valeu para non sei que, mas na práctica non hai. Quen coñecía Matt Gore? Para todos, alguén coñecía Matt Gore? Vale, pois, eu coñecino a través de xente de Galicia, aquí estaría sonando tal, aquí estaría sonando tal, bueno, e é claro que hai erros de comprensión, aquí temos a Matt Gore dicindo, alguén de suxestores preguntas matemáticas capaces de encarallar a alguén na rúa, encarallar a alguén na rúa. O brasileiro responde en vez de como encarallar, de que estás falando? Claro, vou quedar explicacións. É claro que hai dificultades de comunicación, encarallar, sendo así, un dos problemas máis encarallantes é o problema de Monty Hall, que faremos esta noite. Vale. Encarallar, ficar encarallar, bueno, en fin, xa sabemos, podía ser un galego dicindo eso, embarazada como OJ Baby, e entón, pois como a piscadera, 3 minutos, 3, 2, 1, 0, tal, tal. Sí. A ver se alguén explica. Agora tes ti, Manuel Rosa. Agora sí. Bueno, bo día a todos. Vamos ir un poquinho, non ir un poquinho de prisa o tempo. A pregunta que queríamos contestarnos desde Geciencia, se hai público para a divulgación científica en galego, é a pregunta pois coa que se presenta esta mesa. E, utilizamos a viñeta de Luis Davila, que antes xa amosou Marilar, porque, creo que é bastante paradigmática, non? Da situación na que nos encontramos, que nos expliquen por que non o podemos facer, non? Porque nos moitas veces en Geciencia a pregunta que nos facían cando ven pois as publicacións que facemos e demais, por que o facedes en galego? Pois vale, non sei por que hai que dar unha explicación. Vamos a responder desde o punto de vista máis ben cuantitativo, sen desmerecer, lóxicamente, o cualitativo, pois que tamén é clave, non? Falamos das cifras de 2018, estas son cifras certificadas por o Stats, que, pois, o
o guión que seguimos nós, non? Para medir o tráfico. Bueno, pois parece que sí, non? Máis de 16 millóns de páxinas vistas, é como se calquera habitante de Galicia máis ou menos visitara 8 veces que ciencia. Parece que é unha resposta pois bastante clara, non? Despois tamén vedes aí as cifras máis baixas, a máis escura é a de visitantes únicos, é dicir, unha persoa con IP que cada vez visita a ciencia, e a outra é as veces que unha IP visita a ciencia, as visitas únicas, non? Que poden ser varias veces cada persoa. Despois tamén falamos antes dos clics, dos likes, que, bueno, pois volvo a insistir que non é un argumento totalmente contundente, podemos caer no clickbait, podemos caer nunha pera de calidade dos contidos, pero, bueno, queremos falar tamén de evidencias, non? Estamos falando, estes datos son de outubro de 2018, agora estaremos en 53.000, máis ou menos, no noso caso, pero, bueno, aí están os datos. La Voz de Galicia, Faro de Vigo e Correo Gallego, todos medios con máis de 100 anos de historia, os recursos, supoño, pois que xa coñeceremos todos cales son. Volvendo un pouco a tira de Luís Davila, tamén podemos falar un pouco, non? Se hai explicación científica para as axudas ao fomento do galego que se dá, non? Tamén podería ser unha pregunta. Agora, espera que un branco momento que iba a comentar. Bueno, sí, sobre o tema dos medios non só de Galicia, senón tamén os medios en galego, estamos falando, quer dizer, tanto a Voz de Galicia, Faro de Vigo, Correo, La Opinión, La Región, Diario de Pontevedra e El Progreso, aí aparecen Galicia Confidencial, Sermos, Praza Pública, pois que sí que son medios en galego. Estamos falando, hai público para a divulgación científica? Pois, no caso de Facebook, no caso das visitas, están máis igualadas, o medio máis seguido de comunicación en galego é de ciencia. Tamén, pois, é unha resposta tamén importante, non? Medrando, estou dicindo isto tamén, non é volvo a falar de cifras, podemos caer outra vez pois nos erros de falar de números simplemente e non de temas máis cualitativos que tamén pois son importantes. Creo que hai que reflexionar tamén non só en contar cousas, senón en como contalas. Falase agora pois que de Facebook xa ven sendo unha rede social pois de xente que cada vez pois ten máis idade, que empezou con pero que agora pois a rapazada está volcada noutras redes sociais, non? A rapazada está máis volcada en Instagram, en YouTube, en Snapchat, en menor medida, tamén en Twitter, pero, bueno, creo que tamén temos que reflexionar non só en pensar en contar en galego cousas, sino tamén facer contidos novos. Nos, de feito, agora estamos traballando nunha estrategia para crear novos contidos, novas formas de contar as cousas, dedicados a outras canles e tamén aos novos públicos, non? Sobre a parte máis cualitativa, sabemos cantos son, non? Pero máis quen son estas persoas que seguen de ciencia. Falamos pois dun público deso, sobre todo entre 35 e 44 anos, unha porcentaxe de 56% de mulleres, 42% de homes. Hai cousas que, bueno, volvemos cara atrás un momento, perdón. Falamos de quen son, a comunidade universitaria, sobre todo, son quen sigue as noticias de ciencia, pois, sobre todo porque falamos deles, non? Falamos dos grupos de investigación, falamos de proxectos que se fan desde as universidades de investigación, tamén pois, o propio público máis interesado na divulgación científica, en ecoloxía, en divulgación histórica, e, sobre todo, nos detectamos tamén polas fontes de tráfico que nos chegan pois que hai unha visita bastante importante de centros educativos, non? Aquí pois hai xente que se dedica ao ensino e que xa nos ten comentado, non? Pois que a ciencia é unha ferramenta pois que utilizan moitas veces nas aulas e encontramos con noticias como estas, bueno, estemos máis ou menos de acordo co proceso da reválida, non? Pero sí que, bueno, unha reportaxe de ciencia que era sobre cando o tigre campaba por Galicia, unha reportaxe moi curiosa de Eduardo Rollán, pois que fora elixida para que todos os rapaces que se presentaron a reválida pois pudesen ler, non? Unha nota de que esos contidos pois tamén chegan. Unha reflexión, tamén falando do punto de vista máis cualitativo, pois que temos que contarles, temos que pensar un pouco en cal é o espazo compartido dos científicos, das persoas que se dedican á ciencia e da sociedade en xeral. Temos que falar de todo, lóxicamente, pero tamén pensar cales son eses puntos comuns que comparten entre eles para xerar máis interese, non?
Sobre o debate formado e informado, hai unha reflexión que facía de feito hai pouco o presidente da Real Academia de Ciencias, cando tomaba posesión, que decía que, bueno, que querían ter unha misión que era de xerar un debate informado na sociedade galega, non? Sobre temas que están na axenda todos os días e que, bueno, pois moitas veces as formas de acercarse a eles son pois, moi sesgadas ou moi interesadas por quen protagoniza os grandes grupos mediáticos e marca a axenda, e, bueno, creo que tamén iso é unha parte importante. E tamén escoller de que falamos, quero dicir, ter as nosas teimas con determinados temas que consideramos pois que son interesantes para un debate formado e informado e insistir con eles e contalos continuamente, non? Contalo ben, non caer hasta unha simplificación que pois, nos faga perder pé e non poidamos contar cousas con certo grau de especialización, pero tamén pois, non facer as cousas incomprensibles para o 90% da cidadanía, non? Creo que tamén é importante. E contalo en galego, que a veces tamén o que pasa é que parece que o galego moitas veces o serve para contar o que nos pasa a nós. Podemos estar de acordo ou non con esta reflexión, pero, bueno, creo que estar en galego no mundo tamén é importante, porque non imos falar do que fai a NASA, dos novos proxectos do telescopio James Webb, onde hai mulleres galegas tamén traballando, non? Contar todas as cousas que pasan no mundo en galego pois tamén é importante, non só mirar cara adentro, senón tamén contar a que pasa no resto do mundo. E vou rematar xa, non sei como imos de tempo, estou me acelerando un pouco, pero cunha anécdota que, bueno, contaba ya antes a Xusto Rodríguez, que foi un pouco que nos dou pé a contar isto. Demos unha noticia que atopamos encontramos en xaneiro, foi eso, 15 de xaneiro de 2019, sobre unha planta invasora, creo que a planta é originaria de Brasil, creo que está causando uns problemas enormes en China, e, bueno, pois resulta que había un viveiro en Fisterra que se dedicaba a venda de plantas ornamentais, e nun cargamento de sementes, non sei que, pois aí apareciu esta planta, e está medrando ali nunha gavia ao lado da estrada, o viveiro xa está abandonado, e, bueno, pois estaban os científicos, había científicos da Universidade de Santiago e tamén da Universidade da Coruña, e atópanse con que hai esta planta, que iso que China está causando uns problemas enormes en regadíos e demais, bueno, aparece aquí. Alternantera filoxeroides, chamase. Como metemos isto nun titular? Complicado. Hai outras especies controvertidas, velutina, eucalipto, máis fácil de meter nun titular, non? Pero, bueno, esta planta é bastante complicada de contar a priori. Vale, pensei que se me colara. Cheganos unha mensaxe de Xusto Rodríguez a nosa página nesa información, non sei se lee ben, pero, bueno, contola de todas formas. Vele aquí unha proposta de nome común, veldro acuático ou veldro de agua. Veldro é un dos nomes galegos para referirse ás distintas especies da familia das amarantáceas, e resulta que no portugués do Brasil, que é onde é originaria esta planta, chamalle tamén bredo de agua a esta mesma especie. Eu creo que é un pouco como o total, non, da divulgación científica en galego, é xerar novas palabras que, bueno, pois terá que pasar este proceso de normativización, pero que, bueno, oxalá non pase, pero quen sabe se esta planta se converte nun novo eucalipto ou nunha nova velutina dentro duns anos, que, o sea, que non pase, pois pode ser que a partir desta anécdota, pois, grazas á chega de xente como a Xusto, non, que traballa todos os días para isto, pois que teñamos un nome, que non teñamos que rompernos a cabeza para meter no titular isto de Alternantera filoxeroides, senón, pois, que, bueno, chamándolle veldro acuático ou veldro de agua, pois que sexa máis sinxelo para todos saber do que falamos, non? E, bueno, máis nada, moitas gracias, e, bueno, que doy a palabra xa o seguinte. Graciñas, Manuel, e ademais rematarnos con o exemplo, non, desta colaboración que tamén é necesaria para a divulgación, científicos, xornalistas e lingüistas. Pasamos agora a básicos da ciencia de Xerais co Miguel. Bueno, bon día a todos e a todas. Eu estou encantado de estar aquí. Grazas por convidarme. Eu non son científico, a miña formación é de filósofo. Cando me convidaron a isto, o punto de partida para contar a miña experiencia, como chegamos a montar Básicos Ciencias,
Pasaría de comezo por darlle unha volta a pregunta. Non hai público para a divulgación científica en galego. Para mí a pregunta é que temos que facer para conquistar o público. Para mí é unha necesidade a divulgación científica e, polo tanto, o que se trata é de conseguir que ese público exista. Vou explicar unha pequena de curso biográfico, non? Como nace a idea. Bueno, eu levo moito tempo colaborando con Xerais, eu fui un director da colección Merlín de literatura infantil, xunto con Lastra e con o chorado Agustín Fernández Paz, gran amigo, e despois só con Agustín, e desde o primeiro momento había unha teima que eu tiña que non pude resolver nunca dentro da colección, que era a ausencia de libros de información, como se adoita chamar dentro da literatura infantil, que sería a divulgación científica para as primeiras idades, non? Estes libros de información que existen prácticamente en todas as linguas, pois en Galicia veía que non existían e xa digo, eu tiña dificultades importantes para conseguir colocar algún libro dentro da colección Merlín. De feito, pues, esa sección non existe, non? Por outro lado, a miña formación filosófica pues, me levou pues, a certa reflexión sobre o ben coñecido libro de Snow, non? Sobre a escisión entre cultura humanística e cultura científica. Eu estou seguindo a un xornalista científico americano que me interesa moito, John Prockman, que propón o que el chama unha terceira vía, unha terceira cultura, que sería unha cultura que producira xa ese sincretismo, se queredes, entre a cultura científica e a cultura humanista. Eu comparto a idea de que hai aínda unha especie de presuizo, de lugar común, que xera unha asimetría entre o concepto global de que é un home culto, o analfabetismo matemático de que fala Paulos, por exemplo, e do que eu me sinto desgraciadamente boa medida partícipe, non se considera propio dunha persona inculta, como se consideraría alguén que realmente fose analfabeto, e xa non digo analfabeto, ignorante de obviedades no campo da cultura xeral, non? Entón, a miña idea inicial, que con ela me dirixín a Manolo Bragado, foi de facer unha colección de divulgación que incluíra tanto o científico como os ensaios filosóficos, a historia, é dicir, unha colección de divulgación que además eu me resistía. Estuvemos valorando facer unha separación entre, digamos, o que podemos dicir básicos humanísticos ou básicos de ciencias sociais, básicos científicos, hasta que finalmente o resolveu Manolo. Manolo me dixo, mira, sobre todo isto, pois dentro de Xerais xa contamos con coleccións que afrontan esa dimensión, non? E, por lo tanto, aí tengo de colocar as propostas que veñan en esos espacios, de ensayo filosófico, de historia, etc. En cambio, en ciencia non hai nada. Por lo tanto, vamos a empezar por eso. Ben, ponte en marcha, eu coñecía e admiraba a capacidade comunicativa de Suso Mariño, foi un dos motores iniciais, porque o levábamos de forma regular ao instituto onde daquela eu daba clases, e, bueno, me puse en contacto con él. A partir do contacto con él facendo outros contactos e empezamos a poñer en marcha a colección. Evidentemente non era xa, e sigue sin ser, un tempo moi bollante para as editoriais,
co cal o que inicialmente se veía como sacar 5 ou 6 números foi reducíndose. En ese momento estamos con unha regularidade que queremos que non baixe 2-3 por ano. Os primeiros números saíron a finais do ano 2017, no mes de decembro, prácticamente podemos falar do 18, e en este momento temos 5 libros, outros en 4, pero en realidad o quinto se me despistou poñelo porque é o último que acaba de chegar. E, por certo, teño que darlle a razón a Marilar, pois ainda non contamos con ninguna autora, e eu xa lanzo aquí a convidar a que me fagan propostas. Explícome, é dicir, autores contactadas houbo desde o primeiro momento. De feito, tiñamos prácticamente para asinar un contrato con un libro precioso que a mí me encantaba moito, e eu non podo explicar as razóns que levaron a facer ese encontro, a dirección da editorial e as autoras. Entonces, ese libro a mí me encantaba, non por razones internas que eu ignoro, porque o proceso de sinatura dos contratos non o levo, pois eso non foi adiante, e, bueno, elas seguramente encontraron outra vía para o libro, que fora, evidentemente, moi respetuoso, e en este momento hai un libro de unha autora que está en marcha, é dicir, eu esperaba xa poder contar con ela hai algún tempo, pero, bueno, se demora máis na entrega, pero hai un libro e hai unhas conversas con outra autora tamén en marcha, pero insisto, eu convido, porque ademais, cando Básicos Ciencia por fin sale, é a primeira vez que unha editorial saca unha colección específica. Non hai coleccións de divulgación das universidades, pero é a primeira vez que hai unha editorial que saca unha colección específica de divulgación científica. E en ese momento, aparte dos contactos que eu podo levar, e que de feito levo, e que me preocupo por ir falando con futuros autores, pois o que está pasando agora é que xa aparecen propostas na editorial. É dicir, xa algún dos títulos publicados é o resultado dunha iniciativa de un autor que nos fai unha proposta, nos a estudiamos, vemos que efectivamente é viable, e entón se publica. Por lo tanto, insisto, eu convido xa desde aquí a que queira que faga propostas e pa diante, non? Eu acabaría esta primeira presentación dicindo que evidentemente, ademais das dúas cousas que dixen de primeiro, a ausencia dos libros de información, das colecciones de divulgación científica en xeral, a asimetría que pretendemos superar entre o que se entende por cultura humanística e cultura científica. A mí me gusta insistir que a cultura científica é tan humanista como a outra, no sentido de que o ser humano enriquecese tanto dos contidos chamados tradicionalmente humanísticos como os contidos científicos, non? E, por suposto, o último punto o que eu quería cerrar esta primeira intervención é o debate alrededor da idoneidade da lingua galega. Non é preciso non esquecer que hai agora parece moitos anos había quen decía seriamente que a lingua galega só servía para a poesía, nin siquiera para a novela. Agora penso que como na mesa redonda anterior, como as observacións, o escepticismo sobre a idoneidade do galego para a física nin siquiera ten desaparecido, non? Por lo tanto, ese elemento, non? De que o que pode parecer un mal chiste, non? Argumentos como que o galego non sirve para a ciencia, agora que estamos vendo a emerxencia de certos discursos especialmente preocupantes en torno pois as linguas
autonómicas, as linguas que algúns insisten en seguir chamando regionais, pois non está de máis que nos preocupemos e que demostremos o que é unha obviedade. E acabo precisamente con esa cita de que malos tempos estes que vivimos en que é preciso lembrar o obvio. Damos de paso entón as ondas a efervescencia a través de Manuel Vicente. Moi bon día. Bueno, os de radio tampouco traemos presentación de PowerPoint. Está prohibido. O único sitio onde ten sentido facer divulgación científica en galego é en Galicia, porque se non facemos divulgación científica en Galicia non se vai facer en ningún lado. É de perogrullo, pero para min ese é o planteamento básico. Por eso casi é dificilmente disociable desde o meu punto de vista divulgación científica en Galicia en galego. Esa é unha cousa que vai de seu. De feito, eu codo que esta pregunta de se hai público para a divulgación científica en galego me remite a outra pregunta que para min é casi equivalente, que é se hai público para a divulgación da ciencia en Galicia. Desde esa premisa, porque sí que é ben certo que a divulgación da ciencia nos últimos anos, afortunadamente, está collendo o pulo. Cada vez somos máis xente que nos dedicamos á divulgación da ciencia, semella que vai habendo algo máis de divulgación nos medios, hai novas canles que son un sitio ideal para ter divulgación, pero temos eu casi en todos os foros que vou o digo, porque hai un traballo que ten que ser unha referencia que ahora de falar todas estas cousas, que informe sobre a divulgación en Galicia que fixo o Consello da Cultura Galega, coordinado por Xurxo Mariño hai un par de anos, hai 3 anos, no que, por facer un resume moi rápido, o que di é que en Galicia si contamos con moi boa divulgación científica, tamén con moitas iniciativas, pero que o seu talón de Aquiles é que parten, na maioría dos casos, de proxectos voluntaristas, de proxectos que se levan a cabo loitando contra vento e marea para conseguir leválos a cabo. Proxectos que son normalmente fáciles de iniciar, porque iniciar os proxectos están acompañados da ilusión e das ganas de facer cousas novas, pero que son difíciles de manter no tempo, darle continuidade do tempo, porque falta aí unha pata, que é unha pata de, probablemente, de apoio institucional. Institucional e mesmo tamén empresarial. De feito, a seguinte pregunta que sai aí é se a divulgación da ciencia en Galicia ten acadado unha madurez para que podamos dicir que é, non sei, unha industria cultural. Evidentemente non. Evidentemente eu coido que todavía falta moito, precisamente para que os proxectos poidan ter sostén, se poidan desenvolver dignamente. Digamos que temos un camiño importante avanzado, pero todavía nos faltan moitas cousas para madurar. De feito, a mí aconteceme unha cousa curiosa, como profesional que me dedico á divulgación da ciencia, que me pasa unha cousa que me pasaba cando estaba facendo a miña tese de doutoramento. Cando estaba facendo a miña tese de doutoramento, había moita xente que me preguntaba: faz a tese, investigas, e además que faz? Porque agora estou divulgador, pásame o mismo. Bueno, faz divulgación ben na radio e además, que faz? De que comes? De que vives? Eso sí que sigue a pasar. Entonces, eu coido que a miña reflexión quizáis é que necesitamos, temos materia prima moi boa, témola, as iniciativas están aí, e necesitamos músculo.
e quizáis a prova de fogo do que sería a seguinte pantalla no que é a creación da divulgación científica. O mellor ten que ver con proxectos que están aquí ou mesmamente coa editorial, que claro, estamos na estadía de ofertar contidos gratuitamente, vale? Estamos no estadio de, obviamente, o público, se das cousas de calidade e as presentas ben, o quere, claro, evidentemente que sí. Pero estamos na fase na que estamos ofertando cousas nas que ao financiamento, pois, ven de onde ven ou ven de traballo gratuito. O seguinte reto é ver se temos un público que este disposto a mercar un libro, a pagar para ir a un espectáculo, a pagar para ver unha charla. Eu coido que ese é o reto que temos. Como digo, non estou diferenciando en divulgación en galego. Eu creo que precisamente o que dixo Vicente, non debemos de caer eso de diferenciar unha cousa da outra. En Galicia a divulgación debería ser en galego. En Efervesciencia levamos 471 programas facendo divulgación galego semanalmente. Os nosos números non son moi grandes, pero sí contamos cun público fiel e queremos que establecemos unha interacción de calidade coa xente que nos escoita, e máis alá dos números que son modestos, si é certo que grazas á difusión dos podcasts temos maior difusión que nos pode dar que a programación, que nun momento estés nun horario da grella ou noutro, e para nós si supón unha vía importante de poder chegar á nosa audiencia, quizáis como reflexión do que teñen sido estes anos, que tiñamos claro desde o principio que o noso é un programa cultural, un programa de cultura. De feito, ao principio non sabían onde nos tiñan que poñer na web da Radio Galega. Estamos en novas tecnoloxías, pero realmente somos un programa, un magazín cultural, aí onde nos movemos. E de feito, o noso objetivo fundamental como é un programa de radio, o primeiro é enganchar a xente, entreter con cultura científica, pero o noso objetivo parte desde aí. E, de feito, o noso que queremos facer, ou unha idea que eu teño que acontece coa divulgación científica, é superar o que eu chamo o efecto Asteris no País dos Godos. Unha pregunta tamén que nos facemos moito a xente que nos dedicamos á divulgación é se estamos chegando a novos públicos, estamos ampliando públicos ou realmente temos un grupo de xente que son seguidores, consumidores de divulgación científica e que son os mesmos que nos atopamos nas mesmas actividades, nos mesmos actos, e que realmente un público que parece un poquinho máis amplo, pero estamos falando de público adulto, pero temos a dúbida de se realmente estamos facendo por ensanchar ese público, que tamén é outro dos retos. Entón, entra aí este xogo que digo de Asteris no País dos Godos, porque se lembrades, cando nesa aventura de Asteris, cando estaba no País dos Godos, Asteris dicía constantemente o Belis intenta non comprender, porque non perdas o tempo en intentar comprender. E ás veces o que unha percepción que teño, eso non está estudiado, unha percepción propia, é que existe unha certa barreira de entrada de algunas persoas para consumir contidos de divulgación científica, e por eso hai que facer as emboscadas científicas e todo isto, porque hai unha especie de prejuicio previo de que non me vai interesar, porque, por lo que sexa, por historia persoal, por lo que sexa. Sin embargo, non estamos facendo contidos culturais, temos que facer que contesten. Entón, quizás, para ensanchar públicos, o máis difícil é romper esa primeira barreira de chegar, de amosar o que podemos facer, o que temos de contar, e así podemos ir ensanchando os nosos públicos. E remato coa última reflexión, que coido que o importante que temos que facer se falou aquí esa palabra, unha palabra que me gusta moito, que é o que fan os ciclistas, é unha palabra máis que unha metáfora que ven da física, non? A masa crítica, non? Conseguir masa crítica de divulgación en galego, porque iso vai facer que vaya aumentando. Masa crítica, eso consíguese, eu coido que con vasos comunicantes, porque estamos en medios diferentes, en iniciativas diferentes. Eu tamén, antes o vía como inconvinte, pero tamén ahora si é certo, si
alguén engancha a ciencia, pois o mellor ve que hai un podcast e acaba onde estou eu, ou pasan de mí para lá, ou nos falamos da colección de Xerais, e existe pois ese efecto de vasos comunicantes que coido que é fundamental para que podamos facer divulgación da ciencia en Galicia e en galego. Gracias. Ben, gracias polas vosas achegas. Así un poquinho de resumo e antes de deixar pois, un par de minutos se hai alguna pregunta. Moito do que se dixo aquí, a min ás veces, non sei, teño por aí compañeiras de normalización lingüística, ese me llame un pouco traballo noso, ese de estamos sempre cara a un mesmo público, temos que ampliar o público. Estamos facendo aquí en Moaña, en Vigo, en Ames, en Cuntis, algunha cuestión que despois non coñecemos ou mesmo na nosa localidade están facendo por parroquias, podemos dicir, actuacións. Eu creo que vemos esa necesidade de comunicarnos, de coñecernos, de saber en todo momento que estamos a facer. Tamén comunicabas ese entusiasmo, ese voluntarismo, esa falta de planificación e de financiamento dentro do goberno galego tamén, non? Ou dentro das administracións en xeral. Xa que logo, con estas cuestións, con estas todas achegas, dentro da mesa, se tendes algunha sugestión, algunha pregunta, damos vos paso a vos tamén. Marila. A ver, eu creo que, bueno, moi interesante a mesa. Eu creo que é unha cuestión, desculpas, non sei se saiu onte a tarde, porque onte acababa de aterrar e estaba totalmente sopa e marchei. Pero en que consiste neste momento, neste contexto, no que estamos, 2019, a divulgación científica. O sea, a divulgación científica, obviamente, é unha forma de comunicación, unha parte da comunicación científica, mas en que debe consistir, o sea, para ser esa divulgación, que encántame a metáfora de Manuel Vicente de Asterix, pois si ten que ir, por exemplo, polo camiño de cousas novas, non, que aparecen, facelas accesibles, en galego, que sería un pouco o que eu vexo, non? Que me parece que fai de ciencia, por exemplo, e tamén algo de efervesciencia, si esa é digamos, a parte máis importante, porque hai outra parte que sería o que sería como simplificación ou resumo de ideas establecidas. E é un tema que, bueno, a mí polo menos interesa. Bueno, ás veces costa ponerse de acordo en términos de que é divulgación científica, que é xornalismo científico, que é comunicación da ciencia. Eu, o esquema que teño o que traballo, a ver, temos unha comunicación da ciencia para público non especializado, o sea, tes comunicación da ciencia, a propia que ten a comunidade científica entre sí, que é comunicación especializada entre pares, e logo tes o que sería comunicación social da ciencia, que é comunicación da ciencia á sociedade. E logo aí, habría que, a veces, deberíamos de ponernos tamén de acordo co que decimos. Hai como un conxunto importante que é divulgación da ciencia, hai outra parte que é o xornalismo científico, que está relacionado coas normas do xornalismo, coas normas de ter unha novidade, de contar unha noticia, que ás veces hai pequenas interseccións, porque me imagino en primeira ciencia, a veces, se explicas unha nova, pois tens que facer o contexto. Pero hai outra cosa que é divulgación científica. A divulgación científica non ten que ser, por exemplo, ese vencello non ten por que ter ese vencello coa actualidade. Podes falar de historia da ciencia. E digamos que son como especialidades diferentes, que a veces se solapan e que a veces se confunden, e que mesmo, eu coido que mesmo hasta as propias universidades o confunden, e hai incluso universidades galegas que falan de facer divulgación e ves que en divulgación de méritos contan de investigadores que van a congresos con un póster, que eso é comunicación entre científicos. Entonces, ás veces, coido que hai esa confusión, bueno, cosa de categorizar un pouco e saber onde estás. Non sei como opina Manuel.
Sí, bueno, respecto a isto que comenta Manuel, pois é iso. Eu creo que é difícil establecer esa fronteira, non? Porque ao final pois somos xente tamén de orígenes distintos. Xente que conta a ciencia vindo do xornalismo e xente que conta a ciencia vindo das diferentes disciplinas científicas. Está tamén ese aspecto de actualidade, non? De ter non facer divulgación científica menos apegada ao día a día, senón tamén pois, ter que sacar todos os días, como saca de ciencia, pois, por exemplo, 8 ou 10 noticias, pois sí que esa dependencia de unha maneira da actualidade pois sí que pode mermar un pouco esa profundidade tamén ao mesmo tempo, non? En contar estas cousas. E eu creo que, como comentaba antes Manuel, pois todo depende deso, de unirse de alguma maneira, buscar puntos de encontro e, bueno, pois, aprender o máis campo posible. E logo, hai unha... nos foros nos que estou de divulgadores, hai unha... como unha corrente de fondo, sobre todo da xente que fai xornalismo científico, de unha especie de crítica aos que fan divulgación, bueno, en todos os ambientes hai como, bueno, as guerras propias internas ou as polémicas. Unha desas é que ás veces desde a divulgación se dá unha imaxe científica demasiado acrítica, demasiado prociencia, e que todos os produtos científicos son loables como froitos do intelecto, se descontextualizan e non se poñen os lados grises, as matizacións, as interaccións coa sociedade, e que é unha cosa que, por exemplo, o xornalista ten claro, é dicir, ti, cando faz unha nova, pois non estás facéndolle alabando o que non estás facendo, e ás veces hai unha divulgación na que se poñen os científicos como nun pedestal e que parecen seres sobrehumanos, como heróis que están aí, e se dá unha mensaxe que non é así moi realista, non é moi crítica, a veces se cae niso. Bueno, eu, sin enredarme en cuestións conceptuais as que os filósofos somos mirados, entonces espero escapar de eso, eu que diría que o problema da divulgación non é o problema que implique unha separación entre si divulgamos a actualidade ou divulgamos a ciencia en xeral. Si partimos da base, e eu creo que é necesario partir deso porque está suficientemente constatado o que decía antes, onde a incultura científica xeral, a divulgación científica é achegar a esa xente inculta, esa xente que non domina os códigos expertos da comunicación científica, que ao final son matemáticos, os coñecimentos básicos que a ciencia está achegando. Hai unha cita, ahora non recordo que é un dos grandes divulgadores científicos que decía: eu xa sei que cada vez que meto unha fórmula matemática perdo centos ou miles de lectores, e ese é o problema que eu teño cos meus autores e que como editor pois teño discutido, non? E hai un problema serio, non? É dicir, evidentemente o científico o que reivindica é que a divulgación non empobreza hasta o punto de que aquelo que divulga deixe de ser científico. E en algúns temas, nomeadamente na propia matemática, as fórmulas van resultar inevitables. Eu a colección que neste momento sacamos, lle digo aos autores que o algo ao que apuntamos, non, é o lectorado a partir da ESO. Entón, que escriban de tal maneira que un alumna da ESO poda entender. Por arriba non hai límites. Si ti consigas un libro que funcione ben con esos rapaces e que ao mesmo tempo teña un contido científico riguroso, seguro que vamos a encontrar tamén logo lectores dos primeros cursos universitarios, lectores en xeral, que poden interesarse, pero o problema é como encontras, entonces como encontras ese vínculo comunicativo. E aí, evidentemente, estamos buscando non solamente científicos, sino persoas que teñan unha certa adelencia literaria tamén, que encontren recursos comunicativos para facer atractivo. Eu lle decía, o meu ideal
é que os libros de básicas ciencias non necesiten como que seiten nun primeiro momento, están necesitando, van necesitar digamos, a recomendación dos prescriptores docentes, dos profesores, non? Senón que realmente os rapaces queiran ler, porque empeza a circular, mira, é que o que conta é interesantísimo por isto e por isto, non? E é un tema que logo me gustaría que reflexionásemos un chisco sobre eso. A mí me gusta decir que o xénero literario máis realista que hai neste momento é a ciencia ficción, porque xa vivimos no futuro, e isto sucede así porque justamente o que ten feito a ciencia e a tecnociencia, que é como di Echevarría, non? A ciencia contemporánea, non? É unha transformación tan acelerada da sociedade en que realmente o que se proxecta sobre o futuro está correndo xa hoxe. E isto implica que o debate dun cidadano democrático nunha sociedade, o debate neste momento político, non pode ser completo e riguroso. Un cidadano ben formado para participar na deliberación democrática dunha sociedade contemporánea non o pode facer sin coñecementos científicos. Isto é unha obviedade para os que estamos aquí sentados, non o é para o conxunto da cidadanía, non? Por lo tanto, divulgación científica que significa achegar, aproximar, facer comprensible os avances da ciencia ao máis da xente. Moi ben, sinto ter que comunicar que o tempo foi cumprido e daquela agora temos pois uns minutiños para descansar, para ver a artesa e logo voltamos outra vez cunha nova mesa de debate. Graciñas e perdoade.